Xa sabedes que estes días estou participando no Congreso de Hospitaleiros e Hospitaleiras do Camiño Portugués a Santiago, e como era casi obligado parte deste camiño, era tamén a ruta do Mar de Arousa e Río Ulla. Supostamente por aquí, fai aproximadamente 2000 anos, chegou o corpo do apóstolo a Iria Flavia, a Padrón. Hoxe estamos na illa de Salvo, a máis no archipiélago, teñamos que dicir casi de Salvo, porque está composto por unha chea de illas, de a Illa Grande, que é Salvo, verdad, conocida polo naufragio de Santa Isabel, e tamén os illotes que hai ao redor, algún espectacular, falaremos despois deles. E estamos nun sitio que lle chaman o Almacén, ou tamén o Pazo da Illa de Salvo, que naceu dunha antigua fábrica de salazón. Isto despois se ha reconvertido a ser un aspecto de pazo, pero originariamente foi unha fábrica de salazón das que había na ría da Arousa, que eran moitísimas antes do que foi o desarrollo da industria conservera actual que ten. Neste edificio, reconstruído e conservado, todavía se poden ver algunhas das cousas que había aquí. Isto foi propiedade da familia ou do Marqués de Revilla. E nelo, podemos ver desde unha singular calesa por aquí, a aparatos de labranza, era o dueño da isla, ou incluso, bueno, unhas embarcacións tradicionais, lógicamente non podía faltar a nosa dorna, é o que tamén se conserva, eran as pías do salazón, entendes, verdad? Singular, curiosa, curiosa. Eu me sinto realmente feliz, emocionado, xa facía uns cuantos anos que non viña a isla e me alegra porque me trae moitísimos recordos. Que un día que teñamos tempo vos conto do que era a illa antes de ser parque nacional e de ter unhas normas tan estrictas, que, bueno, era un lugar espectacular, maravilloso, e que eu recomendo a recomendo a todos que se acerquen a recorrer a Illa da Arousa, porque ten moitísimos tesouros escondidos no seu interior. O Areoso, o Pedregoso, o Pegada, Mionta, Sares, as Malveiras, todo un conxunto de islas que non ten desperdicio. E tamén vemos aquí útiles da pesca tradicional e incluso os restos de un risón que lle chamaban este útil para fomear. Bueno, non vos dou máis tempo. Agradecer tamén a Lourdes, que unha compañeira que viña no Congreso e que se me prestou de cámara, e logo vou-vos a contar, pois sei que os meus seguidores lle gustan moito as lendas, as tradicións, esa parte máxica que temos en todos os lugares de Galicia. Vos vou comentar unha lenda moi singular de aquí, da illa de Salvo. Venga, graciñas.